As primeiras semanas da campaña, que comezou o 1 de xullo, notárono, as capturas duplicáronse e recolléronse polvos máis grandes. Pasábanse do normal de outras campañas, porque claro, ao ter máis tempo, pois creceu moito máis, non? En Ribeira, por exemplo, capturaron ata o momento 108 toneladas, cando o ano pasado polas mesmas datas colleran só 48. Actualmente, porén, a situación cambiou. Ahora hai barcos que xa deixaron as nasas para cambiar de oficio porque ahora mesmo non están pescando nada. O presidente da Federación Galega de Confrarías de Pescadores explica que isto se debe, por unha parte, ao ciclo natural do cefalópodo. Estas fechas así, o pulpo non come, non se move, está aí coidando da prole e non sale a comer. Pero o sector observa tamén a incidencia do cambio climático. Non solamente para o pulpo, senón para todas as especies, non? Estamos notando no marisco, o marisco, cando hai un cambio brusco de temperatura, estamos falando de que hai rías que tuveron a agua a 25 e 28 grados de temperatura. José Antonio Pérez Sieira explica que o polvo quere augas máis frescas e que agora se está topando moito en Francia e Inglaterra.